agradecervos a presencia nesta roda de prensa virtual e anunciaros que o motivo da convocatoria é para sumarnos á convocatoria que a nivel nacional estamos facendo todas as organizacións agrarias nas comunidades autónomas afectadas pola decisión do Ministerio para a Transición Ecolóxica. Unha decisión tomada dun xeito asambleario por unha parte solo dos colectivos de protección do lobo, ignorando os verdadeiros protectores do lobo, que son os que lle damos de comer todos os días, que son agricultores e gandeiros. Somos conscientes de que é unha decisión, entendemos que con pouca base científica, tan pouca que ni siquiera sabemos cantos lobos hai e cantos queremos protexer. Unha decisión tomada a espaldas de agricultores e gandeiros, como digo, e sobre todo con uns obxectivos que non temos claro que se persiguen. Galicia ten o 30% dos lobos de España, según os datos máis pesimistas, un mínimo de 700 lobos, un máximo en torno a 90 manadas, pero que son datos desde o ano 2015. Por lo tanto, o primeiro que nos chama a atención é que se decida que hai que poñer en marcha medidas para incrementar a presencia de lobos sin saber cantos hai. Os datos reales, non de estimación, é que nos últimos 5 anos o número de ataques de lobos, se isto sirve para medilos en Galicia, hai un 126% máis de ataques denunciados, que non son todos os reales, hai moitos que por falta de restos ou de pouca confianza nas axudas xa non se fan, e nese senso pasamos prácticamente de 600 animales mortos no ano 2015 a máis de 2000 neste ano 2020. Nos últimos 10 anos estamos falando de casi 32.000 animales mortos por ataques do lobo e, polo tanto, creemos que existe un número de animales sensiblemente superior ao que se está a falar. Por lo tanto, cando se toma a decisión de incrementar de forma sustancial o número de lobos aquí en Galicia, sin ter en conta nin siquiera o censo real, e moito menos sin analizar en que zonas concretas está habendo unha actuación de ataque permanente ás mesmas explotacións, anulando toda medida de xestión desa especie, pois de algún xeito creo que non se lle fai ningún favor ao lobo, pero sobre todo atácase de xeito directo á viabilidade dun modelo de explotación que desde Europa e desde os ambientes máis ecoloxistas se pretende intensificar, que é o mantemento das razas autóctonas, o mantemento dos animales en extensivo, o mantemento do propio cabalo galego que se ve atacado de xeito sistemático nos últimos anos, e, polo tanto, non temos nada claro que eso termine redundando nunha coexistencia pacífica entre os que lle damos de comer e o lobo, porque ao fin e ao cabo non estamos máis que ante proclamas de un grupos moi determinados que se desentenden logo de a aplicación práctica e da alimentación dese lobo. Creo que existen, cando menos, razóns máis que suficientes para que poñamos pé en paré, para que exixamos ao Ministerio de Transición Ecolóxica a retirada desta decisión, a apertura dunha mesa de negociación para poñer en marcha fórmulas que nos permitan os gandeiros sobrevivir e o lobo coexistir con el. O gandeiro é, como digo, o principal implicado na verdadeira xestión e mantemento do lobo, porque, máis alá de simples palabras, poñemos eses 2.000 animales como mínimo cada ano para garantizar esa alimentación. Parece que chama a atención que a única medida para a protección do lobo se tome sobre as 4 comunidades autónomas que teñen máis do 95% dos 3.000 lobos que hai en España,
Galicia ten case o doble de lobos que Francia ou que toda Escandinavia, e, polo tanto, parece un tanto ilóxico e precipitado esta toma de decisión sin buscar outras alternativas consensuadas e complementarias, como pode ser a alimentación disuasoria, como pode ser os muladares, como pode ser a posta de elementos de desplazamento de manadas sin que eso implique o que se está dicindo que se quere institucionalizar a caza. A caza en Galicia nunca se utilizou para a xestión do lobo. A proba evidente é que nesas últimas 60 batidas autorizadas apenas se cazaron 11 exemplares, polo tanto a caza non é o problema e nin é a reivindicación que queren os gandeiros. Nós non queremos organizar nin campeonatos de caza do lobo, nin queremos legalizar a matanza do lobo. Queremos buscar fórmulas complementarias que nos permitan a coexistencia, que é a mellor forma que se veu demostrando que valía para que o lobo continuara. Ante esa situación, o próximo día 9, diante da delegación do Goberno en Coruña, pois vamos a organizar iniciar un calendario de movilizacións e de protestas. Este viernes, mañá, empeza o calendario de movilizacións en Asturias, na semana seguinte vai a ser en Castela León, e nós, por razones sanitarias, pois non podíamos facelo nesta semana que ven na delegación do Goberno en Coruña. Esperemos que na seguinte semana este xa habilitado poder desplazarse de distintos ayuntamentos para facer esta concentración, que solicita paralizar a normativa, abrir unha mesa de diálogo que nos permita traballar nesas direccións. Primeiro, poñer ferramentas reales para o mantemento do lobo sin poñer en riesgo determinado modelo de ganadería e determinado tipo de explotacións. Segundo, buscar fórmulas alternativas que nos permitan que ese crecemento do lobo sea ordenado hasta o punto de que seamos capaces de convivir e seguirlo alimentando sin que haxa unha merma económica que sea irreversible en moitas destas explotacións. E terceiro, temos o compromiso na próxima semana de abrir unha mesa de traballo ca propia Consellería de Medio Ambiente para reformular o sistema de pago de daños. Neste momento, as axudas que hai po lobo apenas alcanzan o 50% do valor dos animales mortos. Para nada se cubre os daños que supón o lucro cesante nas explotacións e o que é máis importante, por razóns presupuestarias ou por unha interpretación un tanto rigurosa da norma, cada ano máis do 25% das denuncias quedan sin pagar por non a poder acreditar co número de restos dos animales atacados como daños do lobo. Creemos que unha vez acreditado que hai un ataque do lobo, non debe ser o gandeiro o que teña que demostrar cantos restos quedou dun animal, porque se se trata dunha vaca recén parida ou dun año, pois é normal que a manada non deixe restos dese animal, pero hai fórmulas indirectas de poder acreditar que houve un ataque do lobo. En todo caso, debe ser a administración a que demostre que o ataque non foi do lobo e non ser o gandeiro que ten que conseguir restos para poder xustificalo, porque, como digo, cada ano, por falta de presupuesto, se está acudindo a esta falta de xustificación para denegar máis axudas. E, desde logo, que a reparación do daño é xusta se se fai de xeito áxil e inmediato. Non é normal que a día de hoxe haxa daños do ano 2019 sin pagar, todos os daños do 2020 sin pagar, porque eso que axuda é que cada vez se crea menos no sistema, cada vez se soliciten e se denuncien menos ataques. Esperemos que a partir deste momento, en esta posta de manifesto de que os que máis protexen o lobo, que son os que lle dan de comer todos os días, estamos pedindo sentarnos nunha mesa para continuar co que viñamos facendo hasta ahora, que se demostra que precisamente nas 4 comunidades onde se quere actuar é onde mellor se estuvo facendo o plan de xestión do lobo, porque é onde está o 95%, e chama, curiosamente, que no resto de comunidades onde non hai lobos
e donde non se poñen en marcha ningún tipo de medidas para esta protección. Creemos que temos a razón, non somos os que queremos acabar co lobo, senón os que queremos coexistir con el, pero somos tamén os que queremos apostar por poder manter unha actividade de ganadería extensiva naqueles sitios donde o número de manadas poda seguir crecendo indefinidamente sin protexer os intereses legítimos destas explotacións. E sin máis quedo ás vosas preguntas. Xabarín, que ten unha connotación no económico no número de animais totalmente diferente, porque estamos ante unha superpoblación de máis de 200.000 exemplares, con os daños anuales nas explotacións agrogandeiras de máis de 15 millóns de euros, nin siquiera, non xa só o lobo, sino nin siquiera a caza organizada está servindo como elemento para poder xestionar o número de xabarís. O lobo, según dicen os científicos e as persoas que están facendo estudios sobre el, ataca o xabarín se non ten outro animal máis dócil ao que atacar para comer. E o que está claro é que neste momento, con eses máis de 32.000 animales mortos nos últimos 10 anos, cando ten que elixir entre unhas ovellas, un becerro ou un potro e o xabarín, pois a verdad que termina elixindo na inmensa maioría dos casos os animales domésticos. É certo que probablemente poda ter un porcentaxe da súa dieta moi pequeno con respecto a xabatos, a xabarís pequenos, pero a inmensa maioría dos daños se están xenerando nas explotacións, como demostran, como digo, que nos últimos 4 anos se multiplicaron un 126% os daños denunciados nas explotacións, que, como sabemos, non é a totalidade dos daños reales que se están causando. Temos 1.304 denuncias e 2.300 animales. Por lo tanto, eu estou convencido que eso, hai outro 25% de ataques que a administración non contabiliza porque non quedaron 3 patas do animal ou porque non quedou a columna vertebral, inda que si está claro que foron ataques do lobo, por lo tanto, habría que sumarlos a maiores, e todos aqueles outros ataques en menor cuantía que, dado un tipo de axudas que paga unha parte moi pequena do animal e que tardan meses e meses en pagar, pois xa hai moita xente que nin siquiera denuncia, por lo tanto, o número de animales mortos cada ano, ataques de lobos, son moi superiores a esos 2.300 admitidos pola propia administración. De momento, nós o que facemos é sumarnos á convocatoria nacional. Como sabes, aquí en Galicia, COAG como tal non existe e a SAJA está en concurso e disolta. Por lo tanto, en todo caso, esta convocatoria está aberta a quen se queira sumar. É certo que aquí en Galicia non hai consenso no sentido de que haxa unha oposición frontal a esta decisión do Ministerio de Medio Ambiente, nin no político, nin no sindical, pero en todo caso, nós facemos unha convocatoria para sumarnos a este calendario nacional a raíz da reunión que mantuvemos antes donte co secretario xeral do Ministerio de Medio Ambiente, con Hugo Morán, e co secretario xeral do Ministerio de Agricultura, Fernando Miranda, toda vez que se nos confirma nesa reunión que se vai a continuar adiante ca decisión tomada da inclusión do lobo nas especies a protexer e que se vai incluir nese senso ao marxen da propia opinión das organizacións agrarias, porque nos podíamos pactar un sistema de protección como o que xa vimos mantendo. Non nos preocupa especialmente a caza, porque a caza nunca se utilizou como elemento de matar lobos, senón como, en todo caso, como elemento para desplazar determinadas manadas de zonas onde houbera unha presión determinada, pero si o que nos preocupa é que esta decisión, primeiro, se toma o marxe de quen é imprescindible para a protección do lobo, que son os que lle damos de alimento todos os días, e, en segundo lugar, que se tome sin ningunha base técnica de saber de cantos lobos hai e cantos queremos ter. Se nós, sobre o 6% do territorio de España, temos o 30% dos lobos, e se nos dice
que temos que ter moitos máis, queremos saber primeiro cantos máis queremos ter, en que condicións os vamos a ter, quen vai asumir esos daños que se van a ir crecendo exponencialmente e que instrumento de xestión vamos a ter cando cheguemos a unha situación que non por o mesmo número, pero que pode ser igual de inxestionable como a que podemos ter agora neste momento no Xabarín. O que é moi difícil de xestionar é que se tome unha decisión non despacho, desde posicionamentos meramente ideolóxicos, sin ter en conta a realidade dos animales do que estamos falando, dos daños que están causando a pirámide máis baixa de ingresos. Non olvidemos que as ganaderías extensivas en zonas de montaña ou zonas desfavorecidas son ganaderías que, según o propio Ministerio, según a propia Xunta, según a propia Ministerio de Facenda, non teñen uns ingresos, teñen un 70% dos ingresos do salario mínimo interprofesional. Por lo tanto, externalizar a alimentación da fauna salvaxe en maus de quen non alcanza o salario mínimo interprofesional, aparte de ser moi pouco realista, é tremendamente injusto. Por lo tanto, ante esa decisión, nos sumamos a ese calendario e todos aqueles que queiran apostar non polos gandeiros, senón realmente polo lobo, vayamos a un plan de convivencia pacífica, porque a situación da decisión ao marxen da realidade, nin siquiera polo lobo vai a ser unha boa medida. Estou seguro que en caso de que estuvera prohibida cualquier... o problema que podemos ter neste momento non é tamén só de número, e de desplazamentos de concellos que teñen prohibido, que teñen cerrado o perímetro. En todo caso, vamos a esperar, e a alternativa teríamos ou facela con medios que poderan ser compatibles, como poderan ser en vehículos, ou buscar incluso un sitio alternativo. Queríamos manter o de Coruña, inda que nos queda nunha esquina e nos costa máis o desplazar xente, para que non houbera confusión. Queremos diferenciar claramente o que é unha decisión do Ministerio de Transición Ecolóxica do que é outro debate que teremos que ter tamén aquí en Santiago, ca Xunta, sobre a xestión do pago dos danos, que, como digo, na semana que ven iniciaremos os traballos para modificar a valoración dos animales, o período de pago, a proba dos danos, etc., que entendemos que, según nos trasladou a propia Consellería, están abertas a traballar nesa línea. Pero, por iso digo que non queríamos traer a manifestación a Santiago porque poderamos confundir os debates. Mantemos o da Delegación do Goberno e, en todo caso, dependendo como evolucione, buscaremos plan B, que pode ser ou ben a fórmula de movilización ou ben incluso un lugar distinto a Coruña. O noso problema non é cazar lobos ou deixar de cazalos. O noso problema é un plan diseñado ao marxen de quen convive cos lobos e que os alimenta no día a día, sin ter en conta para nada nin a nosa situación, nin as nosas necesidades. Por lo tanto, os primeiros interesados en apostar polo lobo somos os gandeiros, e o facemos non de boquillas, senón convivindo e deixando que 2.000 animales cada ano, que tamén son animales, sean atacados, e asumindo unha parte moi importante. Incluso aquel que ten a suerte de cobrar a axuda asume que máis do 50% do valor do animal o perdeu, sempre tendo en conta que o pago dun animal atacado polo lobo nunca lle compensa a un gandeiro que lle paguen inda que lle pagaran o 100%, porque hai todo un lucro cesante e unha distorsión da explotación que nunca se cubre. Cando unha manada de lobos ataca un rebaño de ovellas ou ataca a unhas vacas, non só ten o daño da vaca que atacou ou da ovella que matou, senón os abortos e os problemas que nunca se valoran nesta situación. Por lo tanto, nos parece cando menos pouco sensible, pouco realista e pouco obxectivo cando se toma unha decisión de espaldas ao verdadeiro colaborador no mantemento dos lobos.